Isto de comer hai mil opinións do que hai que comer para estar ben, para estar sano e tal. Este rapaz, pois, é divulgador nas redes e el conta a súa vida comendo, entre outras cousas, sobre todo, touciño. Touciño e ovos. Vamos falar con el, vamos conocer a súa historia. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover Pedro Pablo Porto. Benvido, vamos ir ahora co touciño, pero antes, por que vas descalzo? Gostas dos meus zapatos, non? Pero porque é mellor andar descalzo pola vida. Depende de onde. Pero é mellor o contacto con a natureza. Sí? Sí. Eso escoitei yo unha vez a Luis Enrique, o entrenador, que hai unha movida que é andar pola erva. Exacto. Eso é mellor que isto. Estar na natureza. Pero a mí, miña nai nunca me deixaba andar descalzo pola casa. A que non? Vas a constipar! Cálzate, a que sí? E que pasa? É mentira eso. Tú andas descalzo normalmente pola casa? E no inverno. No inverno sei que comezo o día descalzo, pero chega un momento que fai tanto frío que esas pedriñas pequenas se me fai dano. Poño unhas chancletas, uns zapatos, pero sí. Intento ir descalzo ao máximo tempo. Si é verdade que nós falamos aquí alguna vez con algún médico, pode ser que dixera que non tiña nada que ver o de andar descalzo con enfermar. Que va, nen as gripes, nen co frío, por exemplo. Ostras, a mí miña mai toda a vida, Andar descalzo, andar descalzo. Sí, a mí igual. Eu dixen o do touciño. Hola, ostras! Oh! Vamos por partes. Estou flipando, porque esta é unha cousa que é... Tú comes touciño. Me encanta, sí. De forma regular. Totalmente. Sei todos os días mellor. Tú estás espectacular. Tú podes dicir cantos anos tes ou non? Sí, vou para 52. O día 3 de setembro, 52 anos. Bueno, pues tú non estás tan ben tampouco. Ah, que non? Non sei se estás ben. Estás ben, podría estar mellor, non? Estás ben. É que empecé de vello. A xente que é xoven ten máis ventaxa que eu que empecé de vello. Así, empezaste de vello? Empecé, hai 3 anos que fixen o cambio total. Que dixen, ostras, depois de 30 anos buscando a fórmula de estar ben, se exercicios, se engraxa, se carbohidratos antes dos exercicios, que pasta, que arroz, se ensaladas. Dicía, que coño pasa? E ahora que comes? Graxa e proteína. Graxa e proteína. A maioría do tempo. Pero dime alimentos que comes moito. Touciño, ovos de casa, panceta... Ovos cantos cada día? 6, 7, 8... No. Sí. 7 ou 8 cada día? Sí, é da casa. Teño galiñas da casa. Pero fritidos? Fritidos ou cocidos? Fritidos. Fritidos? Sí. E con manteiga, ou con manteca de porco, con... Como se chama, coño? Con unto? Con unto. Sí, que sí. Fago con unto e fago os ovos aí. Ou con manteiga. Fas os ovos co unto na tixola? Sí. E non fago, non utilizo, sí que aceite de oliva virxen esta porque non aguanta ben as temperaturas, pero sí con grasa de porco. Entón, que comes? A ver, touciño, ovos... Carnes. Carne. Sí. Carne de pocho, carne de... Sí, porco, vaca... Vale, pero tomarás verduras tamén. Poucas. No brau teño máis porque teño unha horta e sí que teño, pois, pepinos, calabacín, tomates... A mí se vou a unha árbore e teño unha mazá, coño unha mazá. Xa. Pero non vou comer unha mazá que non sae no inverno. Pero tú comes o que che dá gana ou non? Sí. Como que me dá gana controlando, digo eu. Non como moitos carbohidratos. Non sou carbofóbico, non como pasta nen arroz de pan. E faz moito exercicio? Porque hai xente que pode pensar... Porque son obsesionado, pero con 35 minutos, 3 veces a semana, perfecto. 25 minutos a semana, 3 veces. Bueno, pero tú tens unha vida activa. Teño unha vida activa, sí. Móvome, ensaio, tal, teño unhas Contame barras na casa. isto das culleres, que é? Dios. Contamo. Porque el sale nos seus vídeos, non? Sempre sales... É o primeiro que faz pola mañá? Antes de comer. Pola mañá según te levantas? Non. Eu desayunare, romper o ayuno, non? Almorzo. Fago... É a primeira comida que fago do día. Non sei cando vai ser, se as 3, hostia, mira, se son as 3, se son as 4, se son as 5 da tarde, depende do traballo. Vale. O mellor... Tú non te levantas da cama e comes? Non, tardo tempo. E moitas veces intento que sexa de día, con luz natural.
Moitas veces no inverno chegas 5 da tarde e vas a facer de noite. Lá en Ibiza, ademais, faise de noite moito máis rápido que aquí. Aquí tendes unha hora máis. Tú vives en Ibiza? Vivo en Ibiza. Cabrón, claro. Sí, sí. Tú eres daqui ao lado, non? Da estrada, non? Son da estrada, son veciño de aquí. Contame isto. A ver. Tú eres capaz de comer isto ahora aquí? Sí. A ver, vai explicando que é e come. A pementa aquí pasacheos un pouquiño, Pero esta é pementa. Sí, bolas de pementa. Pementa con que? Con cúrcuma. Esos son antiinflamatorios. Aquí temos aceite de coco con xenxibre. Isto é aceite de coco e xenxibre. Graxa. E graxa. E xenxibre que pica. Pica se non está acostumado. Hai que ir pouco a pouco. Pouco a pouco e tomando estas cosas. E esta daqui? Fígado de bacallao. Fígado de bacallao. Fígado de bacallao, que te dá un montón de omega 3 e está coa súa aceite de... Pero o fígado de bacallao non daban antes para... A que sí? Para que? E o aceite de bacallao tamén. Para os rapaces. Sí. Sí. Toda a xente vai poñéndose en fila a tomar. E os nenos, me cachi, que non quero. Isto é unha pasada. Pero está bon. Isto boísimo. Isto é o mellor que hai para darte omega 3 e non tens que tomar cápsulas, por exemplo. O sea, tú primeiro que comes cada día son as culleradas. E preparo o corpo para a seguinte comida. Ademais, vaime saciar máis a comida porque estou tomando isto. Vale. Ademais, son antiinflamatorios. Vale, para baixar a inflamación que temos no corpo. O mellor, a inflamación que temos no corpo non se ve. Ti pode estar delgado, pero non quer dizer que estés san. Porque pode estar inflamación nos órganos, ao redor dos órganos. Entendo o que dices, que a xente moitas veces é a salud estar delgada. A salud estar delgado non ten que ver cos kilos a salud ás veces. Sí, ás veces. Non sempre. Exacto. Vale. A maioría dos casos hai inflamación interna que non se ve. Sí, está demostrado que o sobrepeso trae enfermedades, moitas enfermedades. É obvio, non? Cando ves o sobrepeso é obvio, pero de fora. Vale, teño moitas curiosidades. Sí, vai. Vale, cando... Pero isto non comes así. Home, isto estás en facer, non? Claro, isto é touciño a graxa pura. Sí. Sabes unha cousa? Eu antes rechazaba isto. A miña nai flipaba, porque sempre, se había isto, deixaba un lado e comía outro. Non comías. Claro, facía ao revés. E agora, como isto, deixo outro casi. E tú, por exemplo, antes de ir para a cama, que? Non como nada. Eu como de día, con luz solar. Tú eres como a Llorente, como a Marcos Llorente, este Atlético de Madrid. Sí, fala moito disto tamén, exacto. Se tú non comes de noite. Intento non comer. Se é social, sí. Si, hombre, tes unha cena... Claro, se teño que comer... Se comes coa familia, co teu pai, cos fillos, come, coño. Pero un día de semana normal, tú... No, eu paro. O sea, de inverno... Bueno, claro, fago unha comida... En Ibiza é unha hora menos. Sí, pero é igual, porque sai máis tarde, sai antes. O que faz é fago unha comida só. A comida ao día? Sí, que non entra nada máis. Ti cando comes alto en graxa e proteína non tens máis fame. Podes aguantar días. O meu problema, sabes cal é? Digo choquín baixiño. Como teño que facer un vídeo diario, teño que comer todos os días. Claro, faz un vídeo cada día, sí, non? Se non pasaba 2 ou 3 días sen comer. É que a mí non sei, quero dicir, a tua historia, cando menos me resulta curiosa, porque a veces, a mí me gusta moito os torrendos estes, Me gusta moitísimo. E eu considero que na súa cantidad son sanos tamén. Considero eu, que tampouco teño idea de nada. Pero a veces cando tomo, mira o que é a vida e como vivimos tamén, eu cando tomo, que tomo un cada 2 meses, síntome un pouco culpable. E será polo rollo social que tes na cabeza e tal. Sabes que é o malo dos touciños, dos torrendos, ou touciño? O metes no forno, sí. Sí, claro. Pero sabes que é o malo desto? Co que acompañas? Eu con pan, claro. Aí está o problema. Pero pan é bon. Tú non comes pan? Como pan de masanai, ten que ser unha fariña ecolóxica. Por aí non, eu como pan, a min o pan eu noto que me senta ben. Eu cando como, eu se boto día sin comer pan, eu noto-me peor, con menos enerxía. Claro, porque... Cando como pan, estou mellor. Porque te dá esa enerxía puntual. Isto te dá enerxía equilibrada durante todo o día. E o pan fai. Pan, entonces, te comes. Ás veces sí. E cando viño aquí a Galicia, hostia, que temos un pan aquí que... Pero tú comes os ovos fritidos sin pan. Sin pan. Como a comer os ovos sin pan, E sabes que pasa? Que ao final de todo fago así. No prato xa está. A que sí? Que pan ni que coño? Eso non o gravo, Vou comenzar a lamber o plato, xa verás ti. A partir de agora, a lamber o plato final do... Ti comes doce, azúcar. Non. Nada de azúcar, nada. Eso sí que non. Xo que me quero quitar eu tamén, do azúcar. Claro. Porque o azúcar é criminal, porque eu tampouco sou moi loco do azúcar, pero eu se empezo unha tableta de chocolate,
teño que acabala. Canto cacao ten? Que É como unha droga, eso. Que porcentaxe de cacao ten o chocolate que compras ti? Eu non compro chocolate normalmente, pero si arranco un cacho, según acabo ese cacho, xa me pido outro cacho. Fai unha cousa, compra 85% mínimo de cacao e así evitas moito azúcar. Eu se abro unha caixa, sin dicir a marca, de Ferrero Rocher, teño que acabala. Teño que acabala. Debe ser algo porque é adictivo. Me imagino, non? É adictivo. E tamén, aparte do pan, o carbohidrato que ten, o pan tamén é adictivo. Porque son azúcares. Tú por que decho ese cambio na tua vida? Por qué? Habrá un Porque motivo. eu que fago é experimentar. Estive experimentando desde o ano 96. Pero por qué? Porque quería estar ben. Pero non estabas ben? Pensaba que sí. Contame eso que dices tú de levantarse da cama cansado. Levantarse pola mañá cansado. Contame eso. Cando di a xente... Se te levantas pola mañán e non te doe nada, é que estás morto. É eso que preguntas ti. Como que se fora normal levantarse pola mañá e que che doe algo. Exacto. Sempre nos dixeron que era normal que che doe algo. Que sí? Sí. É mentira, isto porque tes inflamación, porque tes algo que non está ben. Tú levantaste pola mañá e non che doe nada. Nada. Antes sí. Antes sí que me doía, vai xoven. Eu levanto pola mañá, aunque non me doia, pois levanto así un pouco sin enerxía. O sea, sin moita enerxía. Teño que esperar un pouco a ir despertando. Pois é unha pasada. Tú non? De verdade que non estou inventando nada. É por propia experiencia. Eu non te podo contar, é a miña verdade. O mellor a ti vai te dar forma. É importante, claro. é a túa. Porque eu tamén entendo que outra persona, ao mellor como que comes tú, e non lle vai ben. Claro, porque temos que escoitar o corpo. E cada corpo fala diferente. E cada corpo nas diferentes estacións do ano, no outono, no inverno, no verão, na primavera, somos diferentes. E somos diferentes ás 8 da mañán e ás 8 da noite. E somos diferentes cando estamos sós, os que Tú non estamos dis que o teu acompañados. vaya para todo, tú dis que o teu vale para ti. Vale para todos, pero temos que saber que o mellor vai mellor o touciño que o torrezno, o mellor vai mellor 3 ovos que 4, o mellor vai menos... É que de alguma maneira tamén ele está comendo, é que me estou acordando de como comía meu abuelo, por exemplo. Claro. Meu abuelo comía así. Claro. Tamén iba a traballar ao monte todo o día. Claro, e aí está. Claro, cuidado, non estaba sentado diante da televisión. Claro. Comía touciño, comía ovos, comía tal, pero arrancaba po monte e non paraban todo o día. É unha cousa, que touciño tiña? Bueno, era touciño da casa, claro. Amigo, claro. Que comen esos porcos? Pan que se facía na casa. E tiñas ti o millo, o que tiñas ti por aí, o cultivabas ti, e o facías ti. Bueno, pero tú vas un pouco a... Se tes actividade, se te moves, se tes unha vida activa con exercicio, máis ou menos podes comer o que queiras, máis ou menos, porque vas estar ben. Ahora, se estás todo o día sentado no sofá... Pero unha cousa, a base é a mesma. Graxa e proteína, é un pouco de carbohidrato. Se faz exercicio, podes meterse un poquinho máis de carbohidrato. Non me podes dicir que é malo o arroz. A mí un arroz blanco, séntame, un plato de arroz blanco con 2 ovos fritos e eso... A cubana. Perfecto. Sí, a mí séntame ben. O arroz. No, tú non tomas arroz, nada. Eu non como arroz. Nada. De vez en cando sí. Eu estive nun retiro agora, 11 días, un vipassana chamase, é vegetariano. Como un retiro. Un retiro de 11 días, sen falar, sen mirar a xente e sen tocar. Párate quieto. 11 días sin falar. Sen falar. É vegetariano. Por que vegetariano? Porque como estás meditando todo o día... Que se estás 11 días comendo verdura non che apetece falar, xa, claro. Que non. Normal. O sea, vegetariano... Pero, digo unha cousa. Danche arroz, moitas verduras, porque estás tamén meditando entre 10 e 11 horas diarias. Meditas 10 ou 11 horas diarias, non podes falar ca xente, levantas ás 4 da mañán e acostate ás 9:30. Bueno, e non comes estas cousas porque estás sentado todo o tempo. Sabes, precisas pouca os nutrientes mínimos para manterte meditando estando ben, non sen picos. E aí sé que se acepta. O sea, tú cambiache moitas cousas na tua vida, a alimentación é unha parte. Sí, pero digoche unha cousa. Tú por que non tes estrés? Tes estrés? Teño estrés tamén. Tes estrés tamén? Teño estrés tamén. Pero o que fago é controlalo. Por exemplo, se pola mañán o primeiro que fago é tomar un café, vai chocar contra o cortisol, vale? No, pero hai xente que levántase pola mañá e hasta que non toma o café non está ben. E toma o café e ponse ben. Claro.
Claro, porque necesitas un estímulo externo para estar ben. A esa xente funciona, o café. Pero tens que esperar un poquinho máis, unha hora e media despois, para que o teu organismo se relaxe, baixe o cortisol, xa podes comezar co café. Vale? Se non estás facendo un conflicto aí, estás estresando o corpo. O que temos que ter o corpo mantelo o máis tranquilo posible. Cando metemos carbohidratos, o pan, o azúcar, tal, estamos metendo insulina, para baixar a glucosa, Eu comendo 8 ovos cada día, non sei se estaría tranquilo. 8 ovos... Porque é un medo que temos no corpo, na mente, que non é Porque a verdade. mí toda a vida nos dixeron que non se... Isto é verdade, Claro. que non se podían comer moitos ovos, dixéronlo toda a vida. Eu, desde que son pequeno, hoxe comías 2 e mañá xa non os comías, porque xa che parecía que era moito. E nos engañaron toda a vida porque os ovos son bonísimos. E que querías comer? Claro. Que querías comer ti? Ovos. Ovos. Porque por instinto, un rapaz por instinto vai te dicir, non quero brócoli, quero ovos, quero carne, quero esta graxa. Por instinto. Bueno, a mí tamén me facía pasar o mesmo. Miña nai era de, cando éramos pequenos, de hasta que se acababa a comida non te levantabas da mesa. Se me puñera brócoli, aínda estaba sentado ali a hora. Sí, exacto. Brócoli, todo ten un límite. Pedro, volvo outro día. Volvo outro día porque eu creo que nos quedan moitas cosas sin contar, verdad? Encantado, Robert, eu encantadísimo. Pensei que iba a estar tú solo, pero ten Eva un invitado sorpresa. Ostras, así que me largas. Noraboa, quer dicir, Noraboa, parabéns polo ben que estás. Gracias. Parabéns. Gracias. Un aplauso. Eva Iglesias!